100 a la 1, 100 a las 2, 100 a las 3. Adxudicada. O venres a noitiña o Hotel Mogai de Chantada acollía unha poxa de arte con fins solidarios. Foi un acto impulsado polo Recuncho Solidario de Chantada. En el tomaron parte moitos veciños e artistas, algúns deles autores das propias obras pictóricas que puidemos contemplar. Éramos novatas totalmente no tema, entonces, bueno, a parte que, claro, nunca habíamos feito unha subasta, estábamos un pouco... bueno, pero ao final dicimos que saliu ben, porque, a ver, houve moita xente ao longo da tarde, porque abrimos as portas para que a xente, a verdade estuvo moi fluido, vía xente, comentaba que ben está, que bonito, que non sei que... Pero chegou a hora da poxa e moita xente non había. O que pasa é que unha compañera dixo, entonces fixémoslle caso, digo, eu prefiro pouca xente que compre e moita que non merque. Entonces ao final o balance foi fabuloso, porque prácticamente toda a xente que estuvo comprou, por tanto, éxito absoluto e estamos encantadas. Pezas de artistas da comarca como Lomarti, Mercedes Paz, Chus Rodríguez, Randolfe Vilariño, Elba Prado, Ubuntu Refugallos, Patricia Fernández, John González, Cristina Ouro, Raquel González ou o finado Ángel Gómez Montero foron subastadas xunto con outras de distintas procedencias e autorías de gran valor cedidas por Ana María Gai Moure. A experiencia foi diferente, o resultado moi positivo e o fin inmellorable. Para nós unha cuantía moi importante. Non é que seña hai unhas cantidades astronómicas, pero sí unha cuantía importante. E o que sí, bueno, que dicimos sempre, que temos un fondo de emerxencia social, que estamos en contacto con servicios sociais, que é o que nos informa da xente que se solicita estes cartos ou estes emerxencias que se dan en un momento concreto. En que se diferencia de outro tipo de emerxencia que a nivel de outras administracións, en que isto é moi inmediato. Pero claro, sempre en contacto con servicios sociais. Temos en mente aí facer un obradoiro de reciclaxe de mobles, porque, bueno, como sempre nos dan cousas e algunhas non están en moi bon estado, entón, bueno, roupa e eso, en mal estado xa non collemos, pero os muebles, pois a veces, digo, bueno, pois venga, isto con un pouco de reparación, entón, bueno, queríamos un pouco eso, aproveitar o moble, a moblería toda que temos nun baixo, que nos cede tamén unha persona que te quero dar as gracias, tamén desde aquí, que nos demos un baixo importante gracias a ela, a Mercedes, entón, ali queremos darlle un pouco de saída aos muebles e incluso, pois eso, axudar a xente a que sepa un pouco como é o tema de restauración. Precio de saída, 100 euros. Ajá,